Que tal? Moi boa noite, un saúdo, damolles conta da información local nesta xornada, neste luns no que abrimos semana. E comezamos falando das axudas europeas para a transición xusta. Sabedes que As Pontes se opuña, que mesmo interpuxera unha demanda, finalmente houve acordo porque finalmente As Pontes e Cerceda serán os grandes beneficiarios destas axudas que foron presentadas polo alcalde das Pontes, polo subdelegado do Goberno e pola Consellería de Industria aquí na nosa vila. Os concellos das Pontes de Cerceda serán territorios prioritarios para a posta en marcha de novos proxectos industriais con cargo aos fondos de transición xusta. Deste xeito se recoñece o importante impacto económico que supuxo nestes dous municipios o peche das centrais de Endesa e Meirama, dous concellos que agora terán acceso ao 50% da liña de axudas europeas para proxectos dirixidos á descarbonización e á renovación industrial de compañías tractoras e que supoñen un total de 40 millóns de euros. Tras a modificación das bases da convocatoria, As Pontes de Cerceda serán territorios prioritarios para a posta en marcha de novos proxectos, unha decisión que chega despois do acordo alcanzado entre o Concello e a Consellería de Economía e Industria e tras a retirada da demanda xudicial presentada o pasado mes de marzo polo Concello das Pontes para impugnar as bases destas axudas. Este cambio nas bases permite concentrar unha parte significativa das axudas nos concellos máis afectados pola perda de actividade industrial e do emprego, corrixindo un reparto inicial que non priorizaba estas zonas máis afectadas. O novo reparto facíase público pasado venres nunha xornada que tivo As Pontes como escenario na que tomaron parte os conselleiros de Industria e Facenda María Jesús Lorenzana e Miguel Corgos xunto co subdelegado do Goberno Julio Abalde e, por suposto, o alcalde das Pontes. Na súa intervención, Valentín González Formoso deu conta da importancia dunha xornada na que se recoñece todo o que durante 50 anos As Pontes entregou a Endesa e agradeceu o papel xogado da Consellería de Industria para dotar de axudas a eses lugares que sí o precisan, e máis nunha situación como a das Pontes onde Endesa se desvinculou totalmente da vila tras tantos anos de explotación. Hoxe se presentan as axudas de transición xusta. Esta vez sí que son xustas. Teño que dicir como funciona a colaboración entre administracións cando uno fai por principios e con convicción. O IGAPE, Covadonga, que parece unha persoa espectacular, sempre me pareceu do primeiro que coñecín, e que fai unha labor maravillosa, e a súa consellería, evidentemente, como se lle frente, sacan as axudas que nos carregan a todos, no que son os lugares que temos un impacto brutal, cando pecha unha central térmica que estaba transformándose, investindo 218 millóns de euros, imaginadvos, os que non sodes de aquí, porque os que sodes de aquí xa o vivides o día a día, pero imaginadvos que están investindo 218 millóns de euros e que de repente anuncian, por rollos pallas mentais de Europa e de Madrid, anuncian que se pecha a central térmica. E a xente empeza a ver máquinas triturando unha central térmica que era máis eficiente, non sei se de Europa, e aquí xente mucho que podo acreditar, pero de España, sin dúbida, tiña premios a nivel internacional, recientes de eficiencia. O sea, eso para unha sociedade pequena, como As Pontes, de 1000 habitantes, non é doado de asumir. Non é doado de asumir, non se lle pode chamar a eso transición xusta, que ten moitos efectos. O laboral, por suposto, que ten un efecto tributario, un concello que perde o 26% do seu orzamento e que fai que eu durma 2 horas diarias, porque non sei como cadrar. Ou que haxa xente que está preocupada porque algo que deu tanta vida, que ten singularidade patrimonial, industrial e tamén emocional un pobo, vexa que, oye, si, a Xunta protexe a chimia das Pontes, sí, señor, pero que vemos a desvinculación da compañía sin ningún tipo de alma para un pobo que ao final lle deu todo durante 50 anos, todo o que prácticamente. E sabemos como é o mercado, a exigencia das bolsas, a exigencia do accionista, que sabemos que non hai almas empresas, pero hai que exigir o que chaman responsabilidade social corporativa, tense que converter en algo tocable, real. E aos que nos toca gobernar temos que conxugar a alma coa realidade da xestión, decía onte no pleno a esta xente, decir, as dúas cousas hai que compatibilizadas na medida do posible. Por tanto, a importancia destas axudas é que se plantexaron inicialmente de boa fe, eu critiqueinas, incluso as recurrimos ás convocatorias que sacou o IGAPE de transición xusta, porque de boa fe, e decíamos na prensa sempre, me cago na leche, me cago na IGAPE, me cago na Consellería, me cago en Rueda, pero sabemos que o fai sin mala fe, e simplemente descoñecemento digamos que primeiro do compromiso que había con Alberto Núñez Feijóo e con Paco Conde, e despois da necesidade de que esos territorios teñan unha especificidade que se llama unha ventaxa competitiva, porque
que ninguén pode negar que o impacto é moito máis superior nas Pontes que en Milán, ou é moito máis superior nas Pontes que en Narón, perdón, en Marián, ou en Ferrol, ou en Pontedeume, moito maior, moito maior. Entonces, eu fui falar con Rueda, e Rueda me xo mentir, usted ten que falar con Chus, pero de entrada ten razón. Fomos a falar con Chus, e Chus, Covadón, que estaba, dicindo, joder, pues sí, pues tens toda razón, pero claro, que a leche, como hacen ahora? Bueno, non sei como fixeron. O certo é que estas axudas se reformularon completamente, e os Pontes de Cerceda, van a ter moita máis oportunidade e moito máis apoio público do que eu pensaba que iban a ter. Segundo apuntou Formoso, este acordo permite desbloquear recursos clave para o futuro industrial do municipio e avanzar nunha transición máis xusta para eses concellos que perderon unha parte sustancial da súa actividade económica, dos seus ingresos municipais e do emprego asociado á produción enerxética. Agora, con este novo reparto, as Pontes de Cerceda contarán con 40 millóns de euros, mentres que outros 40 se van repartir entre unha vintena de concellos limítrofes das comarcas de Ferrol, Eume, Ortegal e Ordes, así como Laracha e Carral. A Semade a Xunta tamén habilitará préstamos para PEMES por valor de 22 millóns de euros para empresas que se afinquen na provincia da Coruña e que se poderán solicitar dende o día 9 deste mes durante un prazo de 3 meses, ao igual que as axudas principais. Finalmente non puido ser e o mural das Festas do Carmen non foi elixido como o mellor mural do mundo, pero sen dúbida é un dos mellores murais do mundo deste ano, así o demostran esas votacións. Ademais, temos a un Pontés, temos tamén a Godó, que desta vez estaba participando a traverso do mural en Fene de As Mouras. Non puido ser e a obra Festas do Carmen non lograba onse o título de mellor mural do mundo de 2025 outorgado pola plataforma Street Art Cities. O traballo elaborado polo artista vigués Delio Rodríguez quedaba na 16ª posición deste certame e que se xudicou o proxecto do artista KLE titulado Kalamata, que precisamente se afinca nesta cidade grega. Un mural protagonizado pola gran María Calas e que se atopa escoltada por árbores, paxaros e pola natureza en xeral que busca plasmar a conexión entre humanos e entorno natural. Delio Rodríguez non lograba colarse entre as mellores propostas do 2025, pero sí un autor pontés, Edgar Goás Blanco, máis coñecido como Agüedo Goás, que tamén presentaba candidatura a estes premios, neste caso a categoría Expert Spotlight, na que competían diferentes murais que causaron un impacto social na comunidade local. Guedo facíase co primeiro lugar nesta categoría co seu traballo As Mouras, un proxecto de gran formato realizado en Fene, en o que se recolle a dúas mulleres en representación desas figuras do folclore galego, símbolo da fertilidade, a riqueza da terra e os misterios do mundo subterráneo. Aquí nas Pontes tamén temos unha importante representación do seu gran traballo, da man da figura do cabaleiro García Rodríguez de Valcárcel e que dende hai uns anos engalana o acceso á rúa Sergio Rivera Chao. Mañá volve ás Pontes a unidade móvil de doazón de sangue. Mañá volvemos ter a oportunidade de sermos solidarios e solidarias. A unidade móvil do Centro de Transfusión de Galicia pisará terras Pontesas mañá mesmo nunha nova visita a nosa vila. Así, o tocar da Axencia Galega de Doazón de Órganos de Sangue terá as súas portas abertas, como é habitual na Praza do Carme, entre as 10 e as 2 e de 4 da tarde a 9 da noite, coa fin de recoller todas as doazóns posibles de veciños e veciñas. É que as Pontes sega a ser todo un referente de solidaridade e altruísmo en cada unha das ocasións que se pida a colaboración da cidadanía para axudar a repoñer as reservas de sangue dos Sergas. Nesta ocasión, os grupos sanguíneos cun nivel máis baixo son A positivo, cero positivo e cero negativo, pero todas as doazóns son benvidas, xa que os hospitais galegos precisan de 450 unidades de sangue para atender a diario as súas necesidades cirúrxicas ou as urxencias que se rexistran. Como xa lles contamos noutras ocasións, doar é un proceso moi sinxelo e en poucas horas se recupera o volume doado con tan só inxerir líquidos. A bondade máis con ser maior de idade, pesar máis de 50 kilos e non padecer nin ter padecido enfermidade algunha transmisible polo sangue. O proceso de doazón tan só nos levará uns minutos e inclúe tamén toma de tensión, análise da hemoglobina e un control médico. Ao seu remate poderemos tomar un refrixerio e unha bebida para repoñer líquidos. A doazón realízase con material estéril, dun só uso e é totalmente segura. Segue a formación dende a Aula CEMIT, temos novas ofertas, damos conta delas. A Aula CEMIT de Introducción ás Novas Tecnoloxías vai contar esta semana con 2 novas actividades formativas gratuitas e que de seguro serán todo un atractivo para a veciñanza de calquera idade. Así, mañá e tamén o mércores, entre as 4:30 e as 8:30 do serán, vaise impartir un obradoiro sobre as novidades da aplicación Canva, dirixida a elaborar deseños e imaxes profesionais. O obxectivo é abordar todas as novas funcións e posibilidades que nos ofrece esta ferramenta de creación de imaxes e que se está a volver imprescindible para traballar no mundo da imaxe. E
E xa para o xoves e o venres, tamén horario de 4:30 a 8:30, teremos un obradoiro que levará por título Control parental na era da inteligencia artificial. Serán 2 sesións formativas dirixidas tanto a pais e nais como a xuventude que teñen como obxectivo dar a coñecer os métodos e ferramentas máis efectivos á hora de facer un uso responsable, consentido e seguro das novas tecnoloxías. Un taller que vai unir teoría e práctica de 8 horas de duración e que tamén vai ser de participación gratuita. As 2 actividades vanse desenvolver na aula CEMIT do Soto da Casa do Peso e será necesario anotarse previamente no teléfono 640 813790 enviando un correo electrónico ao enderezo cemit.aspontes@xunta.gal ou ben cubrindo o formulario electrónico que podemos atopar na web cemit.xunta.gal. Volve os cursos da Xanela, cursos de adestramento da memoria, cursos ben sellados tamén ao envellecemento activo. A Asociación de Discapacitados Activos a Xanela vai volver a retomar todo un clásico na súa oferta formativa para este ano que vimos de estrear. Trátase do seu curso Adestramento da Memoria e que tras moitas edicións segue a gañar adeptos e adeptas, socios ou non da entidade pontesa, pero cun obxectivo común, manter a súa mente en plenas condicións en prol dun envellecemento activo de calidade. Así, tras pechar o prazo de inscripción preferente para asociados e asociadas e con algunhas vacantes aínda libres, dende a Xanela veñen de abrir ao público en xeral esta actividade, na que diversión e cuidado cognitivo van da man grazas a un obradoiro no que haberá exercicios grupais e individuais, do máis entretidos e participativos, e que permiten adestrar o cerebro e, de paso, socializar e gañar novos amigos e amigas. Como dicíamos, o prazo para anotarse xa está aberto e abonda con telefonar o 607 230 249, onde tamén se poderá solicitar información sen ningún tipo de compromiso. E Popariña segue na súa liña de ofrecer actividades durante todo o ano fora do que sería ese momento calendado do que é a Feira de Fungos e Cogomelos. Tráenos unha nova proposta. A Asociación Micolóxica Popariña está a preparar para este sábado unha nova cita divulgativa. Nesta ocasión vaise contar co investigador e naturalista italiano Fabio Mao Valletta, unha das voces máis relevantes a nivel internacional do estudo dos fungos e cogomelos con propiedades psicotrópicas e responsable do proxecto Filosoma, unha investigación independente sobre este tipo de fungos presentes na zona mediterránea e tamén sobre as propiedades de outras especies como o cáñamo. O divulgador estará este sábado nas Pontes na Casa do Peso, onde vai impartir unha charla sobre a presenza de cogomelos e fungos psicotrópicos en diferentes puntos da Península Ibérica e como as condicións climáticas ou xeográficas influen na distribución destas especies. A Semana de Mao Valletta tamén dará conta dos usos non só mediciñais deste tipo de fungos e do seu valor cultural e espiritual. A xornada vai se desenvolver na aula polivalente da Casa do Peso, dende as 7 da tarde, e será de participación gratuita. Iso sí, con inscripción previa no enderezo electrónico pouparina.micoloxía@gmail.com, xa que as prazas son limitadas. Pablo Sánchez, Pablísimo, ten sido xa un habitual en diferentes eventos na nosa vila. Volve a través do convite de Xoves na Biblio e volve coas mans como protagonistas. A Biblioteca Ribera Rouco xa ten proposta este xoves para os seus usuarios e usuarias máis pequenos e que regresan os xoves na Biblio e da man dun artista que xa sabe o que é subirse coas súas propostas ao escenario da Casa do Peso. Falamos de Pablo Sánchez, máis coñecido como Pablísimo, e que leva xa 2 décadas dando conta da súa pericia como contador de historias, actor e artista multidisciplinar nos escenarios de todo o país. Nesta ocasión presentarán as Pontes Mans, un espectáculo orixinal onde precisamente as mans son as que falan mediante unha combinación de teatro e narración oral, cunha serie de personaxes que cobran vida nas mans do artista. O espectáculo, dirixido ao público de todas as idades, inclúe xogos, sombras chinesas, monicreques, personaxes que cobran vida da man dunhas luvas e un sinfín de propostas, todas elas ategadas de moita imaginación. Pablísimo subirase ao escenario da Casa do Peso, como dicíamos, o xoves dende as 6, con entrada libre ata completar aforo. Esta mesma mañá presentamos o Campeonato Galego de Piragüismo nas modalidades de C2 e de K2, que vai ser aquí en As Pontes. Foi presentado polo propio presidente da Federación Galega de Piragüismo, que salientaba algo que a todos e a todas nos enche de delicia, que volvemos ter o pantano como pista para estas probas. O Encoro da Ribeira vai volver a albergar unha proba deportiva esta fin de semana. Dende que se comezaron a disputar as competicións náuticas no lago, o Encoro Pontes quedaba nun segundo plano e agora o grupo xuvenil recuperará este encrave para as competicións. Así, o sábado, este emprazamento será do Campeonato Galego nas modalidades de K2 e C2. Ata As Pontes se van desplazar 33 clubes, máis de 300 embarcacións e máis de 700 deportistas de todas as idades procedentes das 4 provincias galegas. O presidente da Federación Galega de Piragüismo, Alfredo
Brea estivo hoxe precisamente presentando a proba na nosa vila e celebraba que se recupera a presa da Ribeira para as competicións. Bueno, os que somos novos sabemos que as pontes e o piragüismo leva sendo un referente dende fai moitísimos anos. Non é un club que acaba de nacer, sino que leva sendo en A Coruña un dos clubes referentes de Galicia, ser un club referente en Galicia, ser tamén club referente a nivel Estado. A Diputación, en este caso os concellos da Coruña, tamén teñen un plan que para nós é fundamental, que é a promoción do propio deporte coa circuito provincial. Esta regata, que é un salto a maiores do ámbito galego, pois fai que a súa participación sea moi elevada e tamén pois visibiliza na comarca e na zona pois a fortaleza que ten o piragüismo galego. Eso que levamos un ano bastante complicado coa climatoloxía, pero o número de padexeiros que se están dando dos nosos clubs sigue sendo moi importante. Unha regata moi vistosa, porque vai dende a categorías infantís ata a senior, incluindo tamén embarcacións de veteráns, e nada, convidar neste caso a todos os veciños e xente da comarca a que se acerquen o sábado ao pantano a poder disfrutar da competición, que eu cando era mozo ata cheguei tamén a palear, tocoume palear nel, pero nada máis, sobre todo agradecer o esforzo dos clubes, non? Porque ao fin e ao cabo a federación, pois eso, galega non deixa de ser a unión de clubes para poder, entre todos visualizar cada vez máis o noso deporte que en Galicia pois é un referente internacional e nacional, e gracias ao traballo que fan os clubes, non? Que son os motores do noso crecemento e da nosa fortaleza. Ademais do presidente da Federación, o acto tamén contou coa presenza da Dil de Deportes Elena López e o presidente do Grupo Xuvenil Ernesto Gancedo, xunto co histórico padexeiro Antonio Polo. Anunciaban así unha competición para embarcacións dobres, tanto en canoa como en kayak, que traerá o mellor do presente e do futuro do piragüismo galego, con regatas que irán dende as categorías de infantil ata os veteráns. A cita desenvolverase en horario de mañá e tamén de tarde e inaugurarase ás 10 da mañá coas primeiras eliminatorias. E así pasamos precisamente a información puramente deportiva. Antes de pechar, última referencia para o deporte. Chegou a tan desexada e precisada victoria para o Clube Deportivo As Pontes. Vencían o Cambre nun choque que volveu ter o campo artificial por escenario. Partido moi serio dos locais que se adiantaron cedo e puideron xogar coa ansiedade cambiada de Beirarrúa. Os coruñeses, que buscan meterse no playoff de ascenso, estiveron moi imprecisos e mesmo nerviosos, quedando con 10 para afrontar unha segunda parte na que As Pontes sentenciaría co segundo tanto no treito final. Agora tocará visitar a outro rival da zona alta, de novo na Coruña, co Orillamar. Recurtan a 5 puntos a distancia coa salvación, logo da derrota do Cedeira. O equipo de veteráns segue en racha, derrota a domicilio o Oural 0-2 para os de Felipe Mieres, que aproveitaron esa boa xeira de resultados para escapar da queima e sitúanse nunha cómoda novena praza xa. Tamén gañaban os xuvenís por 3-1 ao Portuarios nun choque moi emocionante que tiveron que erguer logo do tanto inicial dos visitantes e que non puideron pechar ata o desconto co gol da sentencia. Xa no Esteo, vital triunfo dos das Pontes en Xove nun partido que certificou a dificultade que se lle prevía. 3-4 foi o resultado final dun choque de alternativas no que os ponteses nunca lle perderon a cara ao partido cun plantexamento moi serio e indo polos 3 puntos en todo momento perante un rival o que distancian definitivamente na táboa. Na primeira metade non pintaban ben as cousas cun 2-0 ao descanso. Logo de darlle a volta ao partido, chegaba o 3-3 que semellaba definitivo, pero volvía o Esteo poñerse por diante no último minuto para certificar que os puntos quedaban no seu casilleiro. Só Esteo aguanta o ritmo do intratable Leis de Pontevedra e o Lugo Sala e o Albense semellan os rivais máis perigosos por atrás. O equipo filial colleitaba un empate moi meritorio diante do Narón nun choque de alternativas no que viron como os visitantes lles remontaban un partido moi ben encamiñado e non puideron acadar a igualada ata o final. Na base, o equipo cadete derrotaba a unidade de Fene por 7-2 e os infantís empataban na casa a 2 co Ribeira. En Alevíns, con menos rivais, a victoria caía do lado local por 5-0 e o B de Alevíns gañaba o Ares por 6-2. Xa en automobilismo, o piloto local Antonio Otero vende sumar esta fin de semana un novo título, o terceiro consecutivo en G-Series Rally 3 e fixo no xeo andorrano gañando na última proba desta categoría. O voante dun Ford Fiesta Rally 3 confirma o éxito dunha difícil transición dende a Copa Renault Clio que abandoaba sendo xa grande dominador.
En rugby, dobre derrota do Unión do Norde, onde xogaban os M16 e M18 conxuntamente con Viveiro e con Vilalba. No grupo polo título, bons partidos dos equipos, pero non lles deu para sorprender os favoritos. Nos de sub-16, o partido estivo no aleiro e puido caer para calquera lado logo de varias alternativas. Finalmente gañaba o Vigo por un ensaio 34-41. Os M18 nunca tiveron opcións reais de derrotar os olívicos, que se impoñían por 7-27. Xa en baloncesto, fin de semana de gran experiencia para o equipo infantil mixto do clube. En Vilagarcía disputaban a fase de ascenso na que non puideron gañar ningún partido, pero ata aí chegaron logo de impoñerse no grupo de Ferrol e desfrutaron dun premio co que aprenderon moito xogando contra os mellores equipos do país na súa categoría. Perderon por 71-20 co Sagrado Corazón e 67-16 co Compañía de María, ademais de 66-16 contra a Básquet de Ames. Si gañaban na Liga Comarcal o equipo de Premini Básquet mixto ante o BBCA e a domicilio por 8-59. É unha de cal e unha de área para o Hockey As Pontes esta fin de semana no dobre compromiso que tiveron na casa. Gañaban onte o Berenguela, pero perdían, aínda que con moi boas sensacións, o sábado ante o Raxoi. Foi todo por hoxe, foi todo por este lunes no que arrancábamos semana e mes, porque cando nos despedíamos era xaneiro, estamos hoxe neste día da Candeloria, no que pechamos coa información. Mañá volvemos. Grazas, Deica Mañá, boa noite e bo descanso.